Vamos ver agora como podemos ver as fotos. Aquí ahora mesmo temos todas as fotos a tamaño mínimo, é o que se soe chamar thumbnail, é dicir, tamaño de tamaño pequerrecho. E estas podemos facer máis grandes se escorregamos aquí o botón este, que podemos deslizalo cara a dereita ou cara a esquerda, ou incluso podemos xogar coas teclas, de xeito que si prememos nas teclas do ordenador máis o símbolo de máis ou de menos, tamén obteremos idéntico resultado. En baixo, aquí, da barra lateral, hai un panel de información básica que mostra un breve resumo da foto, por exemplo, aquí agora, usamos o nome da foto, a data que foi tomada e o tamaño. Ou podemos seleccionar varias fotos e nos indica cantas fotos son e o día que foron sacadas. Se non hai fotos seleccionadas, o que nos mostra é un resumo da colección inteira. Este panel de aquí podémolo deshabilitar dende aquí, dende ver e información básica, pero a verdade é que é bastante interesante telo sempre activo. Outra cousa que nos interesa é que podemos ver a foto ocupando toda a ventana, toda a pantalla, facendo doble clic sobre unhas fotos. Entón, se queremos ver esta foto, por exemplo, doulle doble clic, aí está. E dende aquí podemos ir a outras fotos da colección premendo nos botóns que temos aquí, dereita, esquerda. Dereita ou esquerda para volver para atrás. Para volver á colección é tan doado como volver a facer doble clic sobre esta foto ou, se non, dándolle a ESC, o botón ESC de escape do teclado. Aí está.